os pronomes hai tamén que falar dos valores de se. Os valores do se é unha pregunta que cae moitas veces na Sabao. Xa vimos algúns valores, entón vamos empezar por os que precisamente acabamos de ver. O se pode ser reflexivo. Se é reflexivo, lembrade que ese se é complemento directo. Aínda que nas reflexivas indirectas, ese se sería complemento indirecto porque xa a posición do complemento directo vai ocupado por outro elemento. Pode ser tamén recíproco. A reciprocidade é unha reflexividade en plural. A reflexividade é eu fago, eu recibo. A reciprocidade é varios fan e ao mesmo tempo reciben iso que fan dos outros, vale? Por exemplo, bícanse. Eu bícote a ti e ti bícasme a min. Tamén o se pode ser un formante léxico, que é o característico que aparece nos verbos pronominais que acabamos de comentar, e aquí non ten función sintáctica. Algo do que aínda non falamos é a voz media. A voz media consiste en que un obxecto, un ente, sofre algo dentro del. É como un proceso que se sofre interiormente, normalmente provocado por unha causa externa. E entón aquí temos o peixe conxelouse. O proceso de conxelarse pasa dentro do peixe por unha causa externa, que é o frío. Se digo o peixe estragouse, segue sendo un proceso interno que pasa por unha causa externa, que sería, pois, por exemplo, a calor. Este se é marca entón de voz media. E aquí hai autores que o consideran un caso de reflexividade. Se o consideramos un caso de reflexividade, pois sería lógico que lle puxésemos un complemento directo. Peixe. Pero non é unha reflexividade como se entende a reflexividade que acabamos de explicar, porque o peixe non se conxela a si mesmo, non é unha acción que faga o peixe e que recaia tamén sobre el mesmo. E despois temos o se impersoal. E aquí entramos no complexo mundo das impersoais. Unha oración é impersoal cando non ten suxeito, ou ten suxeito pero non se quere indicar, ou non se sabe. Hai dous tipos de impersoais, a impersoal activa e a impersoal, tedela aquí, impersoal pasiva ou pasiva reflexa. Na impersoal activa, o verbo vai en P3. Bueno, queda claro que nestas dúas, tanto na activa como na pasiva, vai o pronome se. Estamos vendo os valores de se. Na activa, o verbo vai en P3, vale? Non existe suxeito na impersoal activa. Ou sí que existe suxeito, pero non se quere decir, ocúltase ou simplemente non se coñece. O suxeito sí que existe, pero digamos que ese oco onde debería ir o suxeito está oculto, porque non se sabe ou porque intencionadamente se oculta. A impersoal activa non se pode pasar a unha pasiva, porque entón queda incorrecta, queda agramatical. Entón, é unha boa comprobación para saber se estamos ante unha impersoal activa, pasalo a pasiva. Por exemplo, cómese as 8. Vemos que o verbo efectivamente vai en P3, non é cómense, cómese. Vemos que non hai suxeito. Quen come non se di, porque non se sabe, porque non se quere decir ou porque non é unha información relevante, pola razón que sexa. Se nos a pasamos a pasiva, vemos que queda incorrecta. Vesti que esa estrutura non a dirías ti, nin a oirías. Foi comido ás 8, é comido ás 8. Non ten sentido, vale? Entón, esta sería unha impersoal activa. As impersoais activas levan complemento directo, moitas, vale? Neste caso vemos que non, que este sería un complemento circunstancial de lugar, pero hai moitas que levan un complemento directo. Por exemplo, construíuse un piso. Un piso sería o complemento directo. Esa é unha impersoal activa tamén. Aínda que despois veremos aquí o problema que trae a impersoal activa consigo, que tamén dá moitas dores de cabeza. E despois temos a impersoal pasiva ou a denominada tamén pasiva reflexa. A pasiva reflexa
leva o verbo en P3 ou en P6, fronte á activa que sempre vai en P3. Esta pode ir en singular ou en plural. E esta, si esta, na maior parte dos casos, levaba un complemento directo, esta leva un suxeito. Pero é un suxeito paciente. Fixadevos no exemplo, fixéronse 3 pisos. Vedes que o verbo vai en P3, fixéronse, vale? Por iso non pode ser unha impersoal activa, porque a impersoal activa ten neutralizado o verbo en P3, vale? É unha impersoal pasiva. Entendemos por que se chama pasiva? Por que? Porque eses 3 pisos, vale, son o suxeito, pero é un suxeito paciente, quere decir. Que sexa o suxeito non quere dicir que sexan os pisos os que fan a acción, porque aquí quen fai a acción é o constructor. Por iso non lle podemos chamar suxeito a secas, é un suxeito paciente. Quen leva suxeito paciente? Que tipo de estruturas levan suxeitos pacientes? As pasivas. Por iso esta é un tipo como de pasiva. Por iso se chama impersoal pasivo e pasiva reflexa, porque o suxeito que leva, vale, é un suxeito paciente como as pasivas. De feito, unha comprobación para saber se estás ante unha impersoal pasiva e non activa é polo en pasiva. Fixéronse 3 pisos ou 3 pisos foron feitos. Vedes que semánticamente é o mesmo, vale? E as dúas levan un suxeito, pero é un suxeito paciente, non é o que fai a acción, vale? Así que recapitulando, resumindo todo, a impersoal activa leva o verbo en singular, a impersoal pasiva en singular ou en plural, P3 ou P6. Esta leva complemento directo, esta en cambio leva un suxeito, pero un suxeito que non é tal suxeito, é un suxeito paciente, como o suxeito que aparece nas pasivas, por eso se chama pasiva reflexa ou impersoal pasiva. Vexamos agora a práctica de todo o que acabamos de decir das impersoais. E entón imaginemos pois esta oración. Fixéronse 3 pisos. A ver, que é impersoal activa ou impersoal pasiva? O primeiro que teño que mirar é o verbo e ver se está en singular ou en plural. Aquí está en P6, é dicir, en plural. Como sei que a impersoal activa nunca pode ir en plural porque se activa en singular, está claro que esta é unha impersoal pasiva, tamén denominada pasiva reflexa. Pero, que me decides desta? Fíxose un piso. Agora o verbo aparece en singular. Fíxose, en P3. Entón, en terceira persoa do singular podía ir a impersoal activa e a impersoal pasiva. Entón, dúbida, cual das dúas é? Empezamos coas comprobacións. O primeiro que temos que facer é, se está en singular, pasamos todo a plural. Se vemos que non pode ir en plural, está claro que é unha impersoal activa. Fixéronse uns pisos, perfecto, totalmente correcto, gramatical, así que continuamos tendo dúbidas. Que facemos se é unha impersoal pasiva? Pódese pasar a pasiva. Entón, pasamos a pasiva. Un piso foi feito. Ben, perfecto, supergramatical. É dicir que seguimos coas dúbidas. Non temos xa dúbidas. Que é o que pasa nestes casos? Cando o verbo está en P3 e ti podes polo en plural e podes facer de aí unha pasiva, estes casos considéranse que poden ser a un tempo impersoal activa e impersoal pasiva, vale? Se a consideramos impersoal activa, un piso sería complemento directo. Se a consideramos impersoal pasiva, un piso pasaría a ser suxeito paciente. É dicir, que se nos cae na val un verbo que está en P3, que ti podes pasalo a plural, co substantivo que vai ao lado, que ti podes pasar toda a estrutura pasiva. Eso estáche dicindo que podería ser impersoal activa ou impersoal pasiva. Cando entón queda claro cando é impersoal activa? Pois nestes casos, por exemplo, imaginadevos, vívese ben, que tú tes aí un adverbio, pasa iso a pasiva, ben é vivido, fatal. Entón aquí si se ve claramente que é unha impersoal activa, non podes pasalo a pasiva, nin podes polo en plural, vívense ben, queda horrible. Entón, impersoal activa, ou por exemplo, cando tes un complemento circunstancial, é dicir, ou unha estrutura que empece por preposición, cómese ás 8, é unha impersoal activa, non podo pasalo ao plural, cómense, como? Cómense ás 8, foron comidas ás 8, non, é clarísimamente unha impersoal activa. Ou, cando teñamos este tipo de estruturas na que
o verbo vai en P3, pero o sustantivo que vai acompañando vai en plural. É dicir, verbo en singular, sustantivo en plural. Isto non pode ser unha impersoal pasiva ou pasiva reflexa. Por qué? Porque na pasiva, na impersoal pasiva, o verbo e o substantivo deben concordar. Por eso pode ir en singular ou en plural. Se vai en singular, vai co substantivo en singular. Se o verbo vai en plural, en P6, leva o substantivo en P6. Nestas non. Na impersoal activa o verbo sempre vai en singular. E o substantivo que vai ao lado pode ir en singular ou en plural. Porque non existe esa concordancia. Porque non é pasiva. E entón, vemos aquí plantas e patacas. Isto vai en singular e isto en plural. Entón, isto evidencia que é unha impersoal activa e non unha pasiva.